Boas tardes a todos, eu chamo-me Aroa Vilovi Fernández, veño do IES Astelleiras e no día de hoxe, xunto co meu grupo aquí presente, imos a comentar a nosa postura sobre o turismo masivo en Galicia. Nos estamos totalmente en contra e agora imos explicarvos o porqué. Se ben é certo que o turismo trae beneficios económicos, non ten nada que ver coas consecuencias negativas que isto trae. De moitos tipos, ademais. Pero no día de hoxe centraremos na dificultade a hora de encontrar vivenda, na alteración de tradicións e festivais e na contaminación medioambiental. O problema da vivenda. O turismo masivo está a aumentar os prezos de alquiler en Galiza, facendo que moitas familias galegas non poidan permitirse vivir en áreas turísticas ou mesmo nas cidades grandes, así como Santiago de Compostela, Vigo, Coruña, etc. É que moitos propietarios prefiren alquilarles as súas vivendas aos turistas antes que aos residentes locais. Isto parece só xusto, que se poña por encima as preferencias dos turistas antes que as nosas, os que vivimos aquí no noso día a día. A mí pareceme algo totalmente incoherente e fora de lugar, pero vos diredes. Ademais de alquilarles as súas propiedades aos turistas antes que a nós, tamén especulan, porque véndeos a prezos máis elevados do normal. Este fenómeno está a provocar que moitos galegos véxanse na obriga de mudarse a outros lugares, xa que non poden permitirse pagar tales cantidades de dinheiro. Pero isto tamén afecta ao rural, onde as vivendas ocorre o mesmo que as cidades e úsanse cada vez máis para o turismo que para os residentes locais. A alteración das festas tradicionais. En canto a isto, Galicia ten unha cultura rica con festas que son parte fundamental da nosa identidade. Con todo, moitas destas celebracións hoxe en día están a ser modificadas para o gusto dos turistas. Festas como o Entroido ou o San Xoán están a ser desvirtuadas, converténdose en espectáculos que perden verdadeiramente a súa esencia. Claro, o enfoque turístico fai que estas festividades sexan, en moitos dos casos, oportunidades de consumo masivo e superficial, que vai totalmente en contra dos nosos principios, e deixando os valores e significados que antes as caracterizaban. Por último, imos co tema da contaminación, que é un tema moi amplo e moi importante. Sen dúbida, é un dos efectos máis graves do turismo masivo, xa que perxudica o medio ambiente xerando maior número de residuos, contaminación acústica, que non se fala moito disto, e unha sobreexplotación dos recursos naturais. As nosas praias, montes e paisaxes naturais sofren unha gran presión xa que a xente non sempre é consciente do impacto que causa na súa contorna. Ademais, a demanda de recursos como a auga e a enerxía, ao vir tantos turistas, aumenta considerablemente. E isto provoca que as necesidades básicas da poboación local sexan descuidadas. Entón, volvemos ao tema de antes. Estánse poñendo por enriba as preferencias e os intereses do turista antes que a nosa. En resumo, o turismo masivo está a perxudicar gravemente o acceso á vivenda, as nosas festas e o medio ambiente en Galicia, entre outras. Necesitamos un modelo de turismo que respecte a nosa identidade, a nosa cultura e os nosos recursos naturais.
Moitas grazas. Principalmente porque a afirmación de que a masificación turística non é realmente un problema. Para comenzar, primeiro, temos que facernos unha pregunta a nós mesmos. É realmente un problema ou máis ben unha oportunidade para o noso desenvolvemento e proxección internacional? Galicia, terra de tradición, cultura e paisaxes inigualables, leva anos posicionándonos como un destino único no mapa global. Non é sei con motivo de orgullo que persoas de todo o mundo queiran descubrir a nosa historia, gastronomía, praias, etc. A pregunta clave non é se o turismo é bo ou malo, senón como podemos gestionalo de xeito inteligente para aproveitar os seus beneficios e minimizar os retos que poidan nos ocasionar. Segundo o Instituto Nacional de Estatística, en 2022 a Galicia chegaron máis de 6 millóns de turistas. Este aumento supón unha fonte de emprego clave, pois o turismo achega máis do 10% do PIB galego e emprega o 11% da poboación. Sectores como a restauración, o comercio e a artesanía beneficianse directamente desta actividade, especialmente en zonas rurais. Debemos de lembrar que este sector é un motor económico para estas zonas, porque sen turismo podían enfrontar o abandono ou o estancamento económico. Por outro lado, o Camiño de Santiago, por exemplo, é unha das nosas maiores atraccións turísticas, xerando ingresos que conservan o patrimonio e manteñen vivas as nosas tradicións. Os peregrinos consumen produtos locais, pernoctan en albergues e dinamizan a economía das comunidades que atravesan. Non é isto precisamente un exemplo de como o turismo pode ser un aliado en lugar dun problema? Con todo, hai voces que alertan da masificación e os seus efectos no medio ambiente e na calidade de vida. Pero é a masificación o problema ou a falta de planificación? Existen exemplos como Islandia ou Ámsterdam que, mediante regulacións intelixentes, lograron un turismo sostible. Galicia agora mesmo está a facer precisamente isto, adoptando medidas como taxas turísticas ou limitacións de accesos a espacios sensibles. Podemos ver isto claramente no caso das Illas Cíes, que agora mesmo ten restriccións. Por outro lado, o turismo non só dinamiza a economía, senón que proxecta a imaxe de Galiza a nivel internacional. Produtos como o viño albariño, o polvo a feira, etc. adquiriron fama grazas aos seus visitantes. Ademais, isto fomenta un intercambio cultural fortalecendo a nosa identidade galega. Por outra banda, tamén debemos reflexionar sobre a alternativa que está nos a proponer o outro equipo. Que sucedería se pechásemos as portas ao turismo, xa sexa de maior ou menor forma? Sen visitantes, perderíamos investimentos en infraestructuras, pecharían pequenos negocios e moitas familias quedarían sen sustento. E iso de que verdade queremos? A auténtica ameaza non é o turismo, senón a falta de visión para aproveitarlo como unha oportunidade. Ademais, segundo a Organización Mundial do Turismo, por cada euro investido en turismo sostible, xeranse entre 5 e 7 euros de retorno económico. Este é un sector que multiplica os recursos e beneficia non só os visitantes, senón tamén as comunidades locais. Como podemos ver nas imaxes que teño detrás, podemos ver casos como a desestacionalización, un aumento de viaxeiros do 3% en febreiro, que Galiza tivo unha subida do 3,5% en turismo, a consolidación da internacionalización do turismo en cifras moi elevadas nos primeiros meses de 2024 é un dos máis importantes considerados por mí e o noso equipo, é que o emprego turístico subiu un 2,9%, xerando máis empleo para os nosos galegos e galegas. En conclusión, non podemos chamar problema a unha actividade que xera emprego, revitaliza o rural, preserva a nosa cultura e proxecta a nosa terra de cara ao mundo. O turismo, lonxe de ser unha ameaza, é unha oportunidade, pero para aproveitala ao máximo debemos apostar por unha xestión sostible e innovadora. E como dixo o noso galego Álvaro Cunqueiro, Galicia é mundo, e precisamente por iso debemos darle a conocer, porque o turismo non é un problema, o turismo é unha oportunidade. Moitas grazas.
primeiro damos unha ruta de senderismo e logo bañábamos no río. Hoxe en día, isto é algo totalmente imposible, pois o río está coberto por unha espuma amarela chea de contaminación. Tanto toda a terra, as rutas turísticas, todo o que vemos está cheo de lixo que os propios turistas botan por todas partes. Entón, estamos destruindo paisaxes naturais tan importantes como este. Bo día, meu nome é Lucía, estou encargada da primeira refutación do Grupo Apoio. Como xa podisteis intuir, o primeiro punto é a perda da biodiversidade galega, pois a masificación turista en Galicia afecta en gran medida aos parques naturais e as áreas protegidas, pois a actividade turística, sobre todo o senderismo masivo, o camping non regulado ou a pesca recreativa alteran o hábitat de especies locais, tanto mariñas como terrestres. Algúns datos disto son que, por exemplo, no Parque Nacional Mariñeiro Terrestre das Illas Atlánticas, a presión turística puxo en perigo algunhas especies vegetais e animais endémicas. Segundo os datos do Ministerio de Medio Ambiente, en Galicia, algunhas das especies máis vulnerables á actividade humana inclúen a alga verde e coro fragil, e varias especies de aves mariñas que sofren a alteración dos seus hábitats debido á afluencia de turistas e a presenza de embarcacións. Isto non é só unha advertencia, pois está pasando na nosa realidade, xa que moitas especies, como por exemplo o abetouro, a lacaraván, o arao, a avecamina común e a cerceta, están xa en perigo de extinción, pero outras xa se extinguiron, tanto animais como poden ser o esturión, a cabina negra, como a plantas, como a cristela dentada ou a Rincospora fusca, xa non existen entre nós. É algo que nunca máis vamos a poder recuperar. É todo causado pola contaminación que a chegada de milleiros de turistas anuais provoca na nosa terra, nas nosas praias, todo. Pero isto non é todo, pois existe... ¿Sí? Como justificades que non se poida utilizar o diñeiro xerado polo turismo para financiar iniciativas ecolóxicas? As iniciativas ecolóxicas, igual que o turismo ecolóxico, é algo moi reciente. Entón, hai moi pouca información sobre isto, hai como moi poucas opcións para poder utilizarlo. Además, os datos falan por si solos. Ao ano, tíranse tanto os océanos como a terra 8 millóns de toneladas de plásticos polos turistas, o cal son cifras escandalosas para calqueira cidade, para calqueira país, para calqueira, pois, claro, isto é unha gran cantidad de contaminación que nos afecta enormemente e que probablemente nunca podamos remediar, al menos non de todo. Como xa dicen, o dano xa está feito, hai especies que non volverán a aparecer. Todo o lixo tirado non desaparecerá por arte de magia, eso sigue ali, ¿sí? Din que o turismo daña ao medio ambiente, pero que outras industrias, como a pesca extractiva ou a industria pesada, teñen un impacto maior? É certo que teñen un impacto, pero gran parte tamén desas industrias están ligadas co esto mismo, co entretemento, non? Grandes cadeas como son roupas ou tendas, restaurantes, incluso as grandes cadeas hoteleiras, a súa principal función, aparte de abastecernos a nós, é a todos os turistas que chegan todos os anos, así como as empresas de transporte que están entre nós. Pero esa non é toda a contaminación preocupante, pois tamén está a contaminación acústica e lumínica. Este é un problema serio, tanto para os veciños e veciñas de Galicia como a propia fauna, xa que hai centos de denuncias anuais que reivindican que a iluminación artificial e o ruido excesivo dos locales turísticos que afectan tanto os veciños como a fauna en Sanxenxo, en Coruña ou en Combarro podemos encontrar centas ou milleiras todos os anos. Ademais de milleiros de ecoloxistas que denuncian os efectos negativos sobre a fauna nas Rías Baixas ou nas Illas Cíes. Ou, por exemplo, o ruido constante de barcos e motos acuáticos alquilados polos turistas no Grobes, así como o turismo de festas que ensucia as nosas cidades. Porque, en conclusión, a masificación turística equivale a unha menor calidade de vida para a xente galega. Moitas grazas pola vosa atención.
é realmente a cantidad de turistas o verdadeiro problema ou é a mala xestión destes o que realmente debemos mellorar? Con respecto ao que dixeron as nosas rivales, segundo os datos do Instituto Nacional de Estatística, en 2022 o turismo xerou máis de 4 millóns de euros en Galiza, posicionándose como un dos sectores máis dinámicos da nosa economía. Este fluxo económico beneficia directamente a máis de 100.000 empregos. Moitos deles en áreas rurais e costeiras que, de outro xeito, sufrirían despoboamento e abandono. Sen a chegada masiva de visitantes, como poderían manterse vivos negocios tradicionais, aloxamentos rurais ou eventos culturais que dependen do turismo? Deberíamos, entón, considerar problema algo que dá sustento a tantas familias galegas? De verdade credes que o noso país depende do turismo? Sí, pensamos que é algo necesario para o sustento de unha parte do país. É certo que o turismo é sensible a cambios externos, pero iso non significa que debamos abandonarlo. En lugar de reducir o turismo, podemos diversificar o desenvolver outras fontes de ingresos complementarias como a digitalización, o sector agroalimentario ou as industrias culturais. Ademais, o turismo é un motor para a resiliencia das economías locais como vivimos en Galiza, onde o turismo foi clave na recuperación tras a pandemia. Gustaríame facer unha diferenciación de que existe diferenza nas economías das localidades que están centrificadas polo turismo e as que non. Por exemplo, lugares como a Mariña Moncense, que ten un turismo inferior ao 8%, con unha diferenciación económica do 15% con respecto a lugares como Santiago de Compostela ou Ogrove. Con respecto ao tradicional que mencionaste antes, o valor cultural e tradicional que achega o turismo ao ocio, cada visitante que pisa Galiza leva consigo un fragmento da nosa identidade e do resto do mundo. Como poderíamos preservar o patrimonio cultural se non nos damos a conocer? Por exemplo, a UNESCO declarou a Camiño de Santiago Patrimonio da Humanidade non só pola súa importancia histórica, senón tamén porque simboliza a conexión entre culturas. Máis de 400.000 peregrinos percorren os seus roteiros en 2022. E lonxe de ganalo, incentivaron a restauración de igrexas, albergues e monumentos. Sen esta afluencia, perderíamos realmente a garantir a conservación do noso legado. Unha das críticas máis frecuentes. Por último, abordemos o impacto ambiental. Unha das críticas máis frecuentes, aínda que é certo que o turismo ten un gusto ecolóxico, debemos recoñecer que non é o turismo masivo en sí, senón a falta de planificación, o que xera problemas. Seguimos avantes nesta área. Iniciativas como a Galiza Destinos Sostible promoveron o uso de enerxías renovables en aloxamentos turísticos e reduciron o uso de plásticos en eventos masivos. En comparación con outros sectores como a industria ou a pesca, esta activa xera un impacto ambiental moito maior. Entón, por que cargar o turismo con este punto? En resumo, a masificación turística non é un problema en Galiza. É, en todo caso, un desafío que podemos converter nunha oportunidade. A solución non está en pechar as nosas portas, senón en abrirlas de forma máis inteligente, asegurando que o turismo beneficie tanto a quen nos visita como a quen vive. Como dicía Rosalía de Castro, Galiza non pide moito, só pide vivir. E vivir significa crecer, adaptarnos e combatir o que somos por resto do mundo. O turismo non é un problema, o turismo é a oportunidade. Moitas gracias. Perdón, un recordatorio. Solamente pedir a palabra dentro do último minuto, supongo que se nos aperciba. Non sei se me expliquei, quero dicir, no último minuto non é que non estea permitido falar, é que non debedes pedir a palabra xa. Miña terra, terra onde me criei. Citaba Rosalía ao comezo de Deus ríos a Deus fontes. Terra que agora está destruída, terra que agora está chea de xente e chea de lixo. A continuación abordaremos este tema. O meu nome é Aurora Rodeiro e venho a presentar a segunda refutación do meu libro. Bos días, xuíces, xuízas, compañeiros e compañeiras. Gustaríame abordar o tema pola reducción da oferta de vivendas para os habitantes habituais e locais. O auxe do alugueiro turístico é algo innegable. A oferta das vivendas disponibles inclínase sobre todo cara ao turismo
e non cara as habituais, cara as persoas locais que buscan establecerse. É unha vida unificada. Isto podemos verlo claramente en lugares como Sanxenxo, que é un destino turístico de alto nivel en Galicia. O Instituto Galego de Estatística, o IQE, no 2022, recoñeceu que había alrededor de 1.500 vivendas de tipo VUT, que quere dicir vivenda de uso turístico. Isto deixa aos locais sen vivenda en lugar onde estar nas tempadas altas, verán, en anos santos ou en época de migracións. Por outro lado, temos tamén a masificación e o desplazamento de residentes locais. A masificación turística contribúe ao fenómeno do aumento da poboación temporal por etapas. Áreas históricas e turísticas como o Grove, Pontevedra, sobre todo a Costa e Santiago de Compostela reciben un gran número de turistas. Non creen que limitar a hospedaxe de turistas podería acelerar o abandono de povos como Muxía ou o Cebreiro? Non buscamos limitar o turismo, senón regulalo, sobre todo limitalo a un turismo responsable e que non dane e perxudique a nosa poboación que leva anos vivindo aquí. Por outro lado, gustaríame tratar tamén a preocupación que teñen os habitantes de Santiago de Compostela pola súa vivenda no centro histórico, porque según un último informe da Xunta de Galicia, recoñeceu que durante o ano santo de Santiago a vivenda aumentou un 10%, dando lugar ao movimento de residentes habituais e locais cara as periferias da cidade. Ademais, temos non só imos reducirnos a vivenda, senón tamén focalicémonos no social, nas persoas. As persoas tamén vense perxudicadas por todos estes turistas. Lugares como Rías Baixas, onde a sobrecarga de turistas é innegable, sofren colapsos en escolas, hospitais e servizos públicos, afectando sobre todo os residentes. Nalgúns lugares, a demanda de vivendas para turistas supera a capacidade de alojamento, dando lugar a unha desvalorización do mercado, dando lugar a un desaxuste da oferta e da demanda. Con isto, non buscamos demonizar os turistas, non buscamos botalos de aquí, buscamos que sexan conscientes, buscamos que pensen e que sepan que aquí vive xente, que non somos un fondo, non estamos de adornos. Non buscamos erradicar o turismo, buscamos vivir en paz na nosa terra. Gracias. Bo día, eu son Mateo e son o refutador do equipo en contra neste debate. E ademais estou falando aquí mesmo porque parece ser que todo o mundo o fai e mola moito. Pero vos sabedes que tamén mola a nosa maravillosa cultura. É así como que, é por iso que é normal que nos queramos expandila polo mundo e que todo o mundo sexa capaz de disfrutala tanto como a nos. Se ben, para empezar, existen moitos problemas por este tipo de conductas, porque a traída de persoas de fora pode chegar a interferir culturalmente con nós, e tamén medioambientalmente, como ben mencionaron as miñas compañeras. Pero son sempre os turistas o que estropean o medio ambiente? Non, porque cantas persoas sabedes cantas persoas viches na rúa ou nas praias ou noutros lugares que non son de fora de aquí, pero sí que tiran lixo e contaminan. Pero non é que o fagan só os turistas os cales o fagan só os residentes os que incrementan os residuos, non tamén que debido a gran cantidad de turistas que ven é o que fai que incrementese o dobre, non só por o descuido dos cidadáns, senón tamén por o descuido dos turistas. Se ben é certo, iso é máis ben un problema de concienciación mundial,
porque se ben mencionou as nosas compañeiras, de feito, é un tema moi recente e aínda se está a investir niso. Entón, é normal que a xente, tanto a xente autóctona de aquí como a xente de fora, non sepa respectar aínda todas as normas de contaminación, de prevención medioambiental. Continuando co que estaba a dicir, tamén mencionaron sobre que un exemplo que mencionaban elas era sobre a roupa que contaminaban moito, pero a roupa que se compra aquí e que as empregan os turistas. Estou indo polo mesmo camiño de antes. Non só son os turistas, non teñen a culpa de todo. Polo tanto, sería un gran erro retrasar ese avance que nos provoca, ese motor económico que nos dá o turismo, só por razóns que nin sequera son debidas a eles por completo. Se ben é certo que perdón. En canto ao que dixeches antes da nosa cultura, ti non crees que valorar unha cultura tamén é respectala e coidala? Sí, tamén é respectala e coidala, pero para que deixámolas con nós mesmos? Para que reservárnoslas a nós mesmos? Para que reservárnoslas a nós cando podemos compartilo con todo o mundo e que todos disfrutemos destas mesmas culturas, tradicións que tanto nos encantan? Por exemplo, temos o Plan de Sustentabilidade Turística de Galicia. A través deste plan, a Xunta de Galicia reduce todo tipo de contaminación e intenta empregar todo tipo de enerxías renovables para reducir a contaminación en xeral. Pero todo isto a min, sinceramente, non me fai máis que pensar, que creer máis firmemente na miña tese, porque o turismo non é o problema, senón a oportunidade. Anda, sí que mola sair aquí. Moitas grazas. Comezamos as conclusións. Señoras e señores do xural, compañeros de debate, chegamos ao final desta discusión sobre se a masificación turística é un problema en Galicia. A longo da nosa intervención demostramos que non de ser un problema, o turismo é unha gran oportunidade para a nosa comunidade. De verdade que aínda pensan vostedes que o turismo é un problema? Son Alba e veño a facer a primeira conclusión deste debate. O turismo é un motor que impulsa a economía, revitaliza as zonas rurais e proxecta a identidade galega ao mundo. Permítanme lembrarlles algún dos puntos clave. En primeiro lugar, o impacto económico. No 2022, o turismo xerou máis de 4.000 millóns de euros e deu emprego a máis de 100.000 persoas en Galicia. Isto non é un problema, é unha fonte de riqueza e a estabilidade que axuda a combater o desemprego, especialmente nas zonas rurais. Recordemos todas esas recortes de prensa que na exposición da miña compañeira Paula sobre o que aporta o turismo do noso país. En segundo lugar, o turismo é unha ferramenta de revitalización. Mentres algúns lexións entre despoboamento, vilas como Muxía ou Cebreiro atoparon unha vida que cesa o turismo. Un turismo sustentable e que bebe das súas raíces, porque o seu hábitat é todo o que representa e que se ven a buscar. Queremos realmente que estas comunidades desaparezcan no canto de apostar por un turismo gestionado con inteligencia. Terceiro, a sustentabilidade e conservación do patrimonio. Galicia xa está a implementar estrategias innovadoras para facer o turismo unha actividade sostible. Programas como Smart Camiño optimizan o uso de peregrinos, gastronomía e naturaleza en Bión, días de conexión coa naturaleza da Ribeira Sacra, experiencias ciclistas no Borrazo. Estes ingresos turísticos permiten a conservación de espazos protegidos como as Illas Cíes ou a Ribeira Sacra. Ademais, o turismo é fundamental na cohesión cultural de Galicia. Máis de 350.000 persoas percorreron o Camiño de Santiago no ano 2022. O que non só xerou riqueza, senón que tamén contribúe á preservación da nosa identidade.
Agora ben, outro equipo sinalou preocupacións legítimas sobre a explotación e o impacto ambiental, pero a verdadeira pregunta é: o turismo é o problema ou a falta de xestión axeitada? Resistir o turismo sen alternativas viables afectaría gravemente as familias, as grandes e pequenas empresas que dependen dele. Pero non falache sobre as zonas de pesca recreativa sostible onde en varios pontos do noso país se permite unha pesca restringida que non dá os ecosistemas. É importante que crear zonas de pesca que son reservas mariñas como Feira, tan próximo a nós ou na costa de Guía. Por todo isto insistimos, o turismo non é unha amenaza, é unha oportunidade. Debemos gestionarlo con inteligencia, non rexeitarlo sen argumentos sólidos. Como dicía Rosalía de Castro, Galicia, soñadora de terra, nunca pide mouro, só pide susto. E o susto é recoñecer que o turismo pode ser avaliado, que necesitamos a preservar a nosa terra e a nosa cultura e as nosas comunidades. Quen se pode resistir a visitar? Agora sí, moi delgadas. Son Laura, do equipo a favor. E podo asegurarvos de que nós estamos cada vez máis convencidos durante o debate de que a masificación turística é un problema. Primeiro de todo, quero aclarar que nós non estamos en contra do turismo, senón da cantidad excesiva de turistas que veñen a nosa terra. A cantidad excesiva de turistas que veñen a Galicia provoca moitos máis desvantaxes que vantaxes. Por exemplo, moita xente pode pensar que o beneficio económico é suficiente para permitir a masificación turística, pero isto non é verdade, porque o beneficio económico, sobre todo, dáse en tempada alta, pero algunhas das consecuencias que causa a masificación turística perduran durante moito tempo. Algunhas das consecuencias que anteriormente mencionei son a reducción da oferta da vivenda. Isto é causado pola chegada de turistas, porque moitos propietarios de vivendas prefiren venderlles as vivendas aos turistas, porque teñen un presuposto máis alto. E moitos locais quedanse sen vivendas, o que é unha pena. Outro punto negativo é a alteración de festas e tradicións. Algúnha xente pensará que veñan máis turistas só dará a coñecer a nosa cultura, pero isto é totalmente mentira, porque moitas festas e tradicións nosas se han modificado para agradar os turistas. Outro punto negativo ao que podemos culpar da masificación turística é como influye no uso da nosa lingua. Como todos sabemos, en zonas rurais falase máis galego, pero en cidades grandes o uso do galego está cada vez decrecendo máis, por culpa da cantidade de estranxeiros que veñen. Entón, a xente local empeza a utilizar máis o castelán. Tamén cabe destacar como os turistas afectan na contaminación, sobre todo en zoas moi turísticas como as Illas Cíes. E por isto, e todas as razóns mencionadas antes, nós estamos a favor do turismo, pero con sentidiño.